Entras en Google por matriarcas y entón, desde Hawái, desde Indonesia, desde Canadá, desde cualquier punto del mundo, van a empezar a tener una idea de lo que era Galicia a través de estas 10 mujeres. Y vamos a quedar, la verdad, como muy bien por la imagen que nos van a dejar por el mundo adiante. Y nada, solamente desearte mucha suerte, Monse, que eres un ejemplo de valentía en estos tiempos. A ver, llevarte a esto y nada más, que mucha suerte para todos. No pensé que en Vila García, Monse conseguira este éxito de público. Pocas veces están as cadeiras cheas e hai tanta xente de pé. Noraboa, Monse. Eu recomendo este libro que está feito con unha intelixencia increíble. Pocas veces nun libro de entrevistas chegou a emocionarme tantísimo como este libro. Hai que ler porque nestes momentos que nos queixamos moitísimo e a xente máis nova, ler este libro de biografías, de entrevistas, un se dá conta de que nos queixamos casi sempre por tonterías. A mente é como un paracaídas. Se non se abre, non funciona. Con unha valentía extraordinaria se enfrentaron o peor que vos podedes imaginar. Porque creo que este é o día para falar da historia das mulleres. En que condicións traballaron? En que condicións se viviu neste país? E estas mulleres son un exemplo. Eu felicito a Monse porque acaba de sacar a luz a vida de unhas mulleres que pode ser exemplo de outras moitas mulleres neste país. E gracias á historia das cuotas en igualdade de valores, as mulleres están en listas, porque antes estaban nas listas, pero ao final non chegaban nunca a ser concelleira, deputada, etc. E eu digo, cando nos parlamentos de todo o mundo haxa tantas tontas como tontos, conseguiremos a igualdade total e absoluta. Porque non me ides decir que todos os que están en cargos públicos son brillantes, inteligentes e lúcidos. Todas as mulleres do mundo faríamos nosa unha frase de Federica Monsén e decía: nada paga a pena se o home e a muller non son donos do seu destino. E para ser donas do seu destino puxeron vontade, xenerosidade, corazón, eliminaron o medo e soñaron permanentemente. O que está facendo Monse Fajardo con este libro, o que xa fixo, foi precisamente preservar a memoria, porque por cada experiencia que perdemos, por cada experiencia que desaparece, se alguén non é testemunha, se alguén non garda, a humanidade é máis pobre. Afortunadamente, ela tuvo esa grande idea, a noite é súa e, polo tanto, cando queira. Me ides perdoar se non abondo moito máis nos agradecementos, porque casi é un dos capítulos máis largos deste libro, non? Os agradecementos. Todas as persoas que salides nel tiñades que estar, sen dúbida, porque, como digo no libro, non sei se haberían matriarcas sen vos, pero, dende logo, non sería este. Os que non estades e teríades que estar, sabedes que, como estades preto de min, sabedes que teño unha memoria de pez, que o meu corazón é moito máis teimudo e tarda moitísimo en esquecer. Eu non quería emocionarme hoxe, vou a ver se o consigo. Entonces todos, este corazón teimudo que se empeñou en sacar adiante matriarcas, cando a cabeza xa me decía que non podía ser, non? Os que estáis máis preto sabedes que leo máis de 4 anos con este traballo, pero eu tiña unha débeda moral con elas, porque tiveran a grandeza de abrirme non só as portas das súas casas, sino as portas das súas familias, as portas dos seus corazóns e as portas dos seus recordos máis sagrados, non? Choramos xuntas, rimos xuntas. Este libro non fai máis que darme alegrías, emocións, dende o primeiro momento. O día que cheguei a casa da Carrilla e lle din o libro, emocionouse chorando, me dixo, acordouse do seu pai. Pois para min, xa todos os traballos que puiden pasar nestes anos valeron a pena, non? Este libro está dedicado a miña abuela Pepita, non? Non o dixen casi na casa porque quería que tamén fora unha sorpresa
para a familia, que incluso, fixadevos, non estamos a veces vivindo día a día cos nosos maiores e descubrimos de repente algunha hazaña porque chega unha descoñecida a casa, non, e lle fai unha entrevista. Entón espero que este libro tamén sirva para que as súas familias as coñezan máis e todos vos as coñezades, porque eu que as teño a inmensa sorte de hora de sentirme parte da familia de todas, os digo que é un luxo, son un luxo coñecelas, non? Os que teñades a bondade e a vontade de ler o libro, consigades emocionarvos nalgún momento con algunha delas, nalgún episodio, como eu me emocionei cando a Malita me contou como foi a ver a súa nai a cadea, como me emocionei cando Gloria me contou a fame que pasaba, cando o que lle pasara aquela rapaza, verdad, que meteran no barco, no porto de Pajaritos, como me emocionei en cada proceso, como me emocionei cando escribín o capítulo de Luz. Eu chorei durante todo o rato en que escribín o capítulo de Luz, porque eu pensaba que era un capítulo imprescindible. Nun libro de memorias tiñamos que ter un capítulo dedicado ao Alzheimer, non? Eu, ojalá cada un dos lectores consiga en algún momento emocionarse con eles. Estou segura que así fará, porque eu non teño ningún mérito, pero as súas vidas teñen moito e seguro que vos consiguen emocionar. Bueno, eu penso que todos vades, sobre todo que sodes aquí de Vila García, non, que todos vades a recoñecer a alguén, rostros que a mellor forma xa parte da historia local, como o Dr. Moreira Casal, como o Lino, cura de Vila Xoán, todas elas teñen recordos, non, que son moi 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 cercanos a nós, de personaxes e tamén de paisaxes, de que a mellor homenaxe que eu podo facer hoxe a liberdade de expresión é sacar a luz este libro, non? No que nenas que estiveron moitos anos silenciadas, como Carmen ou como Amalita, que non podían decir que eran fillas de rojos, porque non podían chorar nas tumbas, non, porque estaba mal visto, ou se saben que os seus pais, os irmáns, foron uns loitadores pola liberdade. Hai nenas como eso, como Rosario, que poden decir que durante todo un día o único que comían era e chupar un chuchamei ou quentar a cáscara de as cascarilla, verdad? Si tiñamos tempo antes de ir a esas jornadas inmensas da conserva, donde non había horario, donde non había salario, donde non había contratos. Antonte, cando Gloria era unha nena, todavía había problemas para comer. Cando Amalia era unha nena, todavía non había problemas para que a súa nai a pudese atender un médico, tivo que levala ao médico dos pobres, ao Dr. Moreira Casal. Nun estado que se precie non pode haber médico dos pobres. Entón, penso que este libro ten que servirnos para loitar polos dereitos que conseguimos, que acadamos, que nos parece que son nosos dende sempre, e non é verdade. Houve que loitar moito para conseguilos, e eu espero que non nos perdamos. Entón, a mí, hoxe que cumpro este soño, me gustaría rematar cun desexo de que todos sigamos soñando e que nos deixen cumprir os soños. Moitísimas gracias. Que Loli estaba en Euskadi e a súa nai non sabe que viña hoxe a esta homenaxe, e me pediu poder saludar aquí, chega dende Euskadi solamente para saludar a súa nai, que é unha das nosas matriarcas. Primeiramente, quero darlle as gracias especialmente a Monse por este magnífico emotivo libro que acabas de publicar. Monse, desexoche moitísimos éxitos, que estou convencidísima do que os tendrás, porque cando un fai as cousas co corazón sempre saen ben. Ahora quero darlle as gracias moi especialmente a unha persona moi especial na miña vida. Esa persona é miña nai, Rosario Rodríguez Piñeiro. Mamá, eres a muller máis traballadora, valiente, loitadora que coñecí na miña vida. A pesar dos teus traballos, teus sufrimentos e túas penas, sempre estuviste aí ao pé da cañón dando todo. Te admiro como muller e sempre te admirarei. Quero que sepas que me sinto moi afortunada e unha privilexiada de que seas miña nai. Miña nai sempre dixo que seu fillo era seu fillo por riba de todo, fora o que fose e dixera a xente o que dixese. De feito, no seu último adiós ao seu fillo, as súas palabras foron: adeus, meu filliño por riba de todo. Lo máis duro e doloroso que lle pode pasar a unha nai é perder a un fillo. Por eso, desde aquí, dígoche, eres unha matriarca, unha muller en pé de vida. Hacer recordar y hacer valer a todos nosotros el papel importantísimo que las matriarcas
tienen, tuvieron y tendrán en la vida de todos nosotros, pues será un gran regalo para que todos podamos premiar también y reconocer a todas nuestras madres y que se sientan identificadas con este gran libro. Muchísimas gracias por invitarme y muchísimas felicidades. Muchas gracias por venir y a todos.